Bueno, pues nada, boa tarde. Pensé que nos iba a sobrar o tempo. Mira, Camilo Nogueira. Moitísimas grazas por vir. Bueno, pues nada, hoxe rematamos a parte das charlas. A charla que vou dar ten moito de coincidencia coa que dei aquí fai 2 anos, cando falábamos do fuso. Dende que empezou toda esta movida do tema da hora, algo que vimos detectando os que nos dedicamos a isto, é que somos pasto das hordas de Twitter, a veces, porque a xente directamente non entende o que dicimos ou se está a confundir de maneira bastante notable. E por iso titulei isto o fuso horario é inocente, isto é algo que xa veño dicindo de sempre, pero os inconvenientes dun cambio do fuso en España, esta creo que non é a charla que tal, pero non lle cambiou o título, pero igual. O que vou a dicir é, aquí para cambiar, para este lado, non, para aquí, aí está. O título, en realidad o que quere dicir é, tal como estaba na chisma, que alguén me deixe o papeliño, como era o título, que non cambiei o rollo, que me equivoquei, non cambiei o título. A incorrecta interpretación dos sistemas de referencia na medida do tempo e a súa influencia no debate horario. É dicir, como a xente se come a cabeza e se equivoca por non entender certas cousas. E parte do culpable disto é este señor, que se chama Sanford Fleming. Sanford Fleming era un señor que, daquela, cando empezaba o ferrocarril a poñerse de moda no mundo, viu a necesidade de ter que coordinar as horas para que ninguén perdese o tren. A sociedade do século XIX, aínda que había reloxos, non usaba reloxo, prácticamente, vale? Ao mellor os máis ricos tiñan un reloxo, pero a vida do mundo non se rexía polos reloxos. De feito, por iso se poñían nas catedrais, para que a xente máis ou menos tuvera unha idea da hora, non? E claro, el pensou en diferentes opcións. Pensou en poñer un único horario para todo o mundo, é dicir, unha única hora para todo o mundo. Esa referencia horaria sería para aquí, para Singapur, para Australia, a mesma. E se a xente se acostumbra, pois decimos, usamos como hora, pois a hora que pasa a hora de Filipinas. E a hora de Filipinas é a hora que usaremos todo o mundo. Se nos acabamos acostumbrando a esa hora, tiñamos que poñernos na mentalidade de fai 100 e pico anos, a xente podría ser adaptado, e a mellor, pois, unha hora de comida normal, pois serían, que sei, ás 17:50. Podría ser unha hora normal de comer, se tivésemos ese punto de referencia. Pero o que foi o Sanford Fleming foi a esta solución, que era dividir o planeta Terra en 24 bandas, cada unha con 15 graus de amplitude. Daquela o mundo era un mundo británico, era un mundo de imperio británico, polo tanto, a referencia púsose nunha cidade que pasa por cerca de Londres, que se chama Greenwich, vale? E aí se quedou o tema. Pois aquí é o punto de referencia cero, e cada un iría sumando pois un numeriño a hora que tería no seu reloxo. Non teño que explicar moito isto, non? É dicir, se o paso polo mediodía é aquí ás 12, pois aquí sería unha hora máis, aquí unha hora máis, así seguido, vale? Bien, isto pode parecer un pouco lío, pero el dicía o seguinte, 1884, aínda que isto do fuso horario pode parecer un lío, a perspicacia da xente advertirá máis pronto que tarde que a adopción dos principios correctos de cómputo do tempo non cambiará ou alterará gravemente os hábitos aos que están acostumados. O sol sairá, poñerase e regulará todos os usos sociais. El xa se preocupaba polo feito de que isto do fuso crease algún tipo de problema. E, de feito, el dicía que ninguén se preocupe porque todos recoñecerán pronto a hora do mediodía. Sexa cal for o número que marque o reloxo. Sexan as 6, como nos tempos bíblicos, como dicía antes José María, ou 12, ou 18, ou calquera outro. Podemos chamar 27, 40, Maripepa ou José Antonio. El xa decía, dá igual o punto co que identificas as posicións do Sol, porque eso non vai ser relevante. Pero claro, el o que non tiña en conta é que a sociedade evolucionou, e cando evolucionou e empezou a ter reloxo, a xente empezou a poñerlle horas ás cousas, afíxose a esas horas para facer as cousas, e para a xente, ese valor dos números que ten o reloxo pasaron a ter unha importancia de seu. E claro, a xente pensa
que as 21 horas de España é máis tarde que as 20 horas de Portugal. E hai xente que ten esa cousa na cabeza, ten ese lío na cabeza. Hai xente que pensa que as 13 horas de España son máis tarde que as 12 horas do Reino Unido. E claro, para contar isto, a mí non se me ocorre mellor exemplo que este, que é o da medida da temperatura. Se poñemos unha cazola fervendo, lle poñemos un termómetro no punto de ebulición, pois, como sabemos, marca 100 graus na escala Celsius. Pero a escala Celsius non é a única escala. Podemos medir na escala Kelvin, onde este punto sería 373 graus, ou mesmo na escala do mundo anglosaxón, que é 212 graus. Todos estes números son distintos. Este número é máis alto que este número é máis alto que este, pero isto non indica máis temperatura que isto ou que isto. Porque temos que dicir que esta temperatura está na escala Kelvin, que esta temperatura está na escala Fahrenheit e que esta temperatura está na escala Celsius. Unha persona vai se equivocar se di que hai máis temperatura aquí que aquí. Pois vou a quedarvos con este exemplo, porque po tema da hora pasa algo parecido coas leas que a xente ten na cabeza. Porque, claro, a xente, cando deixou a vida do século XIX e deixou de guiarse po sol, empezou a mirar solo po reloxo. E cada un tiña o seu fuso, e, claro, a xente empezaba a comparar, empezaba a decir que a hora de facer as cousas xa non era a hora na cal o sol estaba aquí ou aquí, sino que era a hora que marcaba o reloxo. E así apareceron os problemas. De feito, en España temos un problema moi grave, porque hai xente que che di que hai un fuso correcto e un fuso incorrecto. Hai xente que che di que España ten un problema co seu fuso. Hoxe tivemos un encontro cos medios e a xornalista de Europa Press tiña un cacao mental monumental na cabeza. E claro, hai xente que di que España ten mal o seu fuso horario. E vamos a poñer un exemplo con 3 países. España, que está no fuso UTC máis 1. UTC máis 1 quere decir que estamos non no que nos correspondería estando aquí nesta zona, vale? Que a xente fala do uso que nos corresponde, o fuso que non nos corresponde. Nós, geográficamente, estaríamos aquí. Bueno, en realidad non estaríamos aquí, estaríamos en UTC menos 1, porque a maior parte de Galicia e a maior parte de Portugal está en UTC menos 1. Vale? E hai xente que pensa que Galicia debería estar no fuso xeográfico que lle corresponde. Galicia estaría no UTC menos 1 e Portugal tamén en UTC menos 1. Vale? A todo isto, o nome de UTC é a nomenclatura moderna. Antes falábase de GMT, que era o Greenwich Meridian Time, esa é unha denominación obsoleta. UTC implica tempo universal coordinado, que se obtén como un promedio dos tempos xenerados por reloxos atómicos ao longo do mundo. Fan un promedio e esa é a hora mundial, vale? Bueno, entón, temos un caso de España en UTC máis 1, Portugal que está en UTC máis 0 e Italia que está en UTC máis 1, vale? Que ocorre? Pois que a xente di, claro, que España está mal porque aquí facemos todo moi tarde, que comemos moi tarde, que o sol sale moi tarde, que imos para cá moi tarde, que a televisión e o prime time español é moi tarde. E claro, eu sempre poño o mesmo exemplo. Está aquí Rui Xorxe Agostinho, que é de Lisboa, e cando Rui Xorxe pon o RTP, ve que o telexornal da noite empeza ás 20 horas, vale? Empeza ás 20 horas. E se un de Lisboa, cando eu falo con el por teléfono, lle chamo, está empezando o telexornal da RTP, e eu lle arrimo o teléfono á televisión española, el verá que está... Home, que tal, Cheito? Que tal? José María Lema Suárez, moi ben, gracias. Isto é importante para ti tamén, para que... Se eu lle poño o teléfono, el oirá que en Televisión Española está empezando o telediario de Televisión Española. É dicir, o telediario de Televisión Española, que é ás 21 horas, empeza ao mesmo tempo que o telexornal da RTP ás 20 horas. O telediario de Televisión Española non é unha hora máis tarde que o telexornal da RTP. É ao mesmo tempo que o telexornal da RTP. Entón, que ninguén diga que a Televisión Española vai máis tarde, porque vai ao mesmo tempo. Que pasa? Que nós temos un número, porque temos unha referencia aquí con máis 1, que é distinto da referencia portuguesa. Vale?
Vamos a cambiar un pouco a situación. Vamos a poñernos no caso de España e Italia. España e Italia están usando a mesma hora oficial, pero a diferencia que hai entre Roma e Madrid é de 15 graus. É dicir, hai unha diferencia dun fuso xeográfico. É unha situación que é distinta, pero tamén que abunda nesta posible confusión. Porque se di que os italianos fan as cousas antes. Pois claro, fan as cousas antes, porque a Terra, cando vira, nese reloxo que poñía José María hoxe pola mañán, a Terra vira e pasa unha hora desde que se coloca Roma nunha posición debaixo do Sol a que se coloca Madrid debaixo do Sol. Pasa unha hora. A Terra ten que virar unha hora para que, se o Sol está en rima de Roma neste momento, vire este en rima de Madrid nese momento. Que pasa? O telediario de Televisión Española empeza ás 21 horas. O telejornale da RAI empeza ás 20. O telejornale da RAI vai antes, unha hora antes. E a hora que ten o telejornale da RAI é ás 20 horas. Quere decir isto que Italia vai adiantada solarmente unha hora con respecto aos españois? Non, a posición na que os italianos ven o telejornale 2 é a mesma posición na que os españois ven o telediario 2. Isto é moi importante, é dicir, un reloj do sol, se puséramos un reloxo do sol en Roma e un reloxo do sol en Madrid, veríamos que o reloxo de sol en Roma marca a mesma sombra cando un italiano fai tal cousa que é a mesma cousa que fai un madrileño en Madrid coa mesma posición do sol, coa mesma sombra do reloxo do sol, facendo a mesma cousa. Isto pódese facer, extrapolar a todos os programas. De feito, na Comisión Española do Goberno de España sobre estas cuestións, pois o presidente dunha asociación que di que é para a racionalización dos horeiros españoles, dicíame, e decía un día nun debate televisado, creo que era con José María, non sei se me acordo, claro, que o Masterchef que empezaba tardísimo, que era unha cosa tremenda, que claro, España tiña uns horarios anómalos. Entón, claro, aquí temos, bueno, sabedes que ahora Eva González cambiouse de cadena, ahora está en Antena 3, me parece, na Voz, cambiou tal, pero aquí tedes os de Masterchef, e fixádemos, o domingo ás 22:05. Claro, isto me di que en España moi tarde, ás 10, porque en Italia empieza antes el Masterchef. Entón, claro, fuña a buscar o Masterchef, evidentemente, aquí temos o Masterchef que está en Sky 1, e se vemos ahora, é ás 21:15. E ás 21:15 é o mesmo posición do Sol que en Madrid ás 22:15. É dicir, o Masterchef Italia, en Roma, estaría como uns 10 minutos máis tarde solarmente que o Masterchef en España. Vale? Entón, ollo, se oídes alguén que vos diga que o Masterchef italiano empeza antes que o español, dice, home, empeza unha hora antes, pero que Italia está máis polo, hai que esperar que a Terra vire para que o Sol se poña no mesmo sitio. Os españois, con respecto ao Sol, non temos ningún problema. De feito, xa hai xente que fixo estas contas. Nomeadamente, o noso conferenciante José María Martín Olaya, que, como dixen hoxe, é o principal experto en datos de uso de tempo en Europa. E José María o que fixo foi ir aos datos de Eurostat, que é unha especie de axencia estatística europea que coordina unha enquisa chamada ETUS, con H, que é enquisa de uso de tempo europeo armonizado. Que quere dicir iso? Pois que o que fan é ver, bueno, pois con respecto ao Sol, canta poboación hai en tal país facendo tal cousa. Entón, aquí abaixo temos un eixo que nos di as horas 24 horas, ponos un eixo con 24 horas, aquí márcase o mesmo punto do Sol, o mesmo punto do Sol, que sería o mediodía, en Roma, digamos, un promedio de España, un promedio de Italia, vamos a poñer Roma e Italia, para simplificar, vale? E aquí vemos a porcentaxe de poboación que está facendo tal cousa a tal hora. Por exemplo, aquí vemos que a 7 horas italianas, pois isto é o ritmo que fai a xente para ver televisión, vale? Televisión en España e máis en Italia. Vemos que a 7 da mañá italianas o consumo televisivo é moi pequeno e vemos como a cantidade de xente que ve televisión en Italia, pois vai medrando, e aquí temos, cando chegan as 9, 10, o chamado prime time, que é o punto de maior consumo televisivo en Italia, vale? Que nos di que porcentaxe da poboación italiana está vendo a televisión nese momento, con respecto á posición do Sol. E agora, se collemos os datos de consumo televisivo en España
e facemos o debuxo de canta xente está vendo a televisión en España en función da posición do sol. Aquí temos a posición do sol de España posta con respecto á posición do sol en Italia para que coincidan os mesmos puntos. Vemos que prácticamente a curva española é prácticamente clavada. Aquí hai unha zona un pouco máis alta, coincide co programa Como un Allo, que é na TVG, ás 15:50. Que hora é hora? Que hora que é? Son as 4:30. Se acabou Como un Allo. Vale? O sea, por eso estou aquí, Chegoume tempo a salir, desmaquillarme, estou aquí ahora, vedes? Pois aquí, bueno, pode ser o efecto de Como un Allo, que se nota aí na audiencia, pero, bueno, vedes que o prime time é prácticamente clavado. É dicir, os españois e os italianos quedan vendo televisión pola noite igual de tarde con respecto ao sol. É dicir, tantas horas despois de que se puso o sol vendo a televisión, pois os italianos e os españois fan o mesmo con respecto ao sol. Recordade, as 20 horas do telejornale da RAI é o mismo que as 21 horas en posición solar que o telediario de Televisión Española, porque hai 15 graus exactamente, hai un fuso horario de distancia. Vale? Entón, fixademos, trasnoitar vendo a televisión, trasnoitan igual os italianos que os españois. Non hai ninguna anomalía no consumo televisivo. Vale? María, que tal? Chefas. Aquí estou poñendo, María, ves, a curva de consumo televisivo. Vou poñer a seguinte gráfica. Tamén curva de José María Martín Olaya. Canto dormimos? Isto é importante porque a xente que está a falar disto na Asociación para a Racionalización dos Horarios Españoles e outras sociedades que hai por aí, din que España durme menos que o resto dos europeos, din que durme unha hora menos que os europeos. E cando facemos e analizamos o ritmo diario de sono e cuidados persoais en Italia e España, recordade, respecto ao sol, aquí vemos como fai a xente as cousas con respecto á posición do sol, poñemos onde que o sol sai, ese é, por así dicirlo, o meu punto de orixe. E vemos como facemos as cousas con respecto á posición do sol. E vemos que a curva é prácticamente clavada. Dormimos prácticamente o mismo. Tamén quero salientar que son enquisas bastante potentes, porque o número de enquisas que se fixeron foron para Italia como 38.000 e pico, e para España 37.000 enquisas, é dicir, non son poucas. Isto canalízase a través das agencias estatísticas de cada país. Vale? Entón, fixademos, non hai ningún problema co sono español nin co sono italiano. Fixademos que estou comparando Italia con España. Como vimos hoxe na charla de José María Martín Olaya, temos que comparar países da mesma latitude, porque son os países que teñen a mesma situación solar nesa franxa. Non me podo comparar con finlandés, porque o finlandés, onde vive Papá Noel, cando vive Papá Noel, pois no solsticio de verán teñen 24 horas sempre de luz solar. E cando están no inverno, no solsticio de inverno, teñen prácticamente 24 horas de noite. Vale? Entón, a amplitude solar cambia moitísimo cada latitude. Entonces, cando pasamos, por exemplo, nos horarios da Champions League, que en decembro creo que hai algún partido, pois empezan ás 20:45, cando empezan ás 20:45 os partidos e os ve un sueco, pois a un sueco xa hai 6 horas que se lle puso o sol. Cando o sueco estaba poñendo o partido da Champions ás 20:45, o sol púsose en Estocolmo ás 14:45. Xa pasaron 6 horas de noite e se está o tipo aburrido na casa. Entón, ollo con homologar as cousas e dicir que os suecos teñen un horario moi europeo, porque o sueco, ás 3 menos cuarto, xa de noite. De feito, o Como un Allo, se o ven directo en streaming pola TVG, xa o estaría vendo de noite, vale? Bien. Incluso se comparamos con Alemania, non? O ritmo de sono. Aquí temos tamén outra curva de José María, que, home, ainda que hai un matiz importante, porque a posición de latitude non é a mesma, pero vemos que na amplitude do sono, españois e alemáns prácticamente la clavamos. Vale? Co cal é falso que os españois durmamos unha hora menos que o resto de europeos. Eu penso que a xente que sacou ese dato fixose un lío co fuso horario español e como aquí temos unha hora por riba do que eles comparan, pois igual se comeron unha hora polo camiño, non me extrañaría nada que o erro se de que restaron mal directamente. Unha estupidez destas, vale? Claro, isto é preocupante, por qué? Porque esta asociación empezou a crear a opinión pública a partir da primeira metade, a partir da segunda metade da primeira década deste século e acabou por contaxiar os partidos políticos. De feito, cando
Rivera e Sánchez ainda se levaban ben, na primeira vez cando Ciudadanos empezou a emerxer, fixeron un pacto, né, donde nas medidas de igualdad entre homes e mujeres, isto xa explicaré despois a que ven, falaban de recuperar el uso horario GMT, tiempo medio del meridiano de Greenwich, la misma hora que Portugal y Canarias, que sirva de catalizador para el resto de medidas propuestas en el marco de una campaña de concienciación sobre las ventajas económicas y sociales de racionalizar los horarios y flexibilizar la jornada laboral. Eu, cando vin isto, xa me empecé a preocupar en serio, porque realmente se acababan de convencer a xente desta aberración, e despois eu direi por que é aberrante. E tamén direi de onde sale isto. Claro, para compensar a lea, aparece Baleares que di que se quite o cambio estacional de hora e que nos quedemos sempre co horario de verán. E isto foi aprobado pola totalidade do arco parlamentario balear, que estaba composto por Ciudadanos, polo PSOE, polo Partido Popular, polas mareas, por Podemos, e, claro, se nos fixamos, se chegan a facer isto, sería o equivalente a poñerse en UTC máis 2. É dicir, os seus compañeros en Madrid estaban pedindo poñerse en UTC máis 0, é dicir, que o mediodía fosen as 12, máis ou menos, poñendo as 12 e tal, e os mesmos tipos do mesmo partido, no Parlamento Balear e tamén no Parlamento Valenciano, estaban pedindo poñerse en UTC máis 2, o mesmo partido, ao mesmo momento, prácticamente. Para que vexades o lío que tiña xente na cabeza. Os mesmos, bueno, o mesmo partido, pedindo UTC máis 2 en Baleares e pedindo UTC máis 0 en Madrid. Prácticamente na mesma época. Vale? Para que vexades o lío descomunal que temos aquí montado. Claro, mesmos partidos, horas diametralmente opostas, con cales se podedes intuir que casi que o mellor vai ser quedarse no medio, non? Entón, unha cousa que no que veño insistindo desde fai tempo, non? Por que temos que respetar a normativa horaria actual? É dicir, por que temos que manter o noso fuso horario e por que temos que convencer a Europa de que temos que facer o cambio estacional? Pois por varias razóns. Primeiro, porque cambiar o fuso non serviría para nada. E máis, se finalmente iso se perpetrare, e uso o futuro de subxuntivo, ahora que está aquí Cheito, que é un dos redactores do dicionario de Xerais, que tantas veces agasallamos no Cifras e Letras. Imaginádamos un caso, imaginádamos un caso dunha persoa que sai de traballar ás 7, ás 19 horas, non? Sai de traballar e supoñamos un punto hipotético no que cando sae mira ao horizonte e ve que nese momento se pon o sol, vale? Sai de traballar, mira, bueno, para lá, que para lá está o oeste, mira ali e ali pon o sol, vale? Perfecto, ese é o noso punto de referencia. Supoñamos ahora que alguén lle di que quere mellorar a súa vida, que isto estamos moi mal, que temos un horario desfasado, que imos moi mal, entón convence o goberno e o goberno decreta o cambio de fuso. Xa poño o nome vello, GMT, máis un, e poñémonos a GMT, vale? Entón, que pasa? Que vai a unha entrevista ahora. Con quen? Con Ciencia, vale. Entón, que pasa? Pois o momento que antes identificábamos con as 19 horas, eso cambio de fuso, pois pasará a ser chamado 18 horas. Eso que implica o cambio de fuso. O cambio de fuso implica chamarlle o que antes era 19, chamámoslle 18, pum, dun día para outro, por boletín oficial del Estado. Eso é cambiar o fuso. Entón, claro, perfecto, cojonudo, o tipo todo contento, bueno, pois o día seguinte vai ao traballo, e o día seguinte no traballo, claro, pois sai de traballar as 19 horas, porque cambiaron o fuso, pero o seu horario sigue sendo de sempre, ten que as 19 horas está salindo do traballo. Que pasa? Que o tipo sabe do traballo e di, ostra, é de noite. Fai un día, estábase poñendo sol cando saín as 19 horas, e agora saio ás 19 horas e é de noite. Que pasou? Que lle cambiaron o fuso polo medio. De feito, o tipo xa se empezou a mosquear un pouco, porque cando estaba ás 6, miraba pola ventana e decía, ostra, estáse poñendo sol xa. O día anterior poñíase o sol cando eu salía do traballo, e agora estou indo no medio do traballo e xa se me puso o sol, o que dicía o seu periodista. Claro, é que iso é o cambio de fuso. Primeira consecuencia do cambio de fuso, o fuso portugués. A vida do país desprázase unha hora cara a noite. Desprázase unha hora cara a noite. Se nos cambian o fuso portugués,
automáticamente toda a nosa vida pasa unha hora cara a noite. Claro, entón o tipo protesta e di, que ahora estou salindo unha hora máis tarde. E diñe, tranquilo, que vas a sair antes do traballo. Entón o tipo, ostra, que ben, como dicía o periodista tamén na roda de prensa, eu quero salir ás 5 en vez de salir ás 6. Ou quero salir ás 6 en vez de salir ás 7. Pois aí está. Cambiamos o fuso e agora va a salir ás 6. Claro, pois o tipo ahora sale ás 6 e mira e ve poñerse o sol igual que antes. Alguén ve a diferenza? Ninguna. Fixo isto e despois isto. Quedou no mesmo sitio. Cambiarche o fuso por horario portugués e correrche a hora de salida unha hora e quedar no mesmo sitio, exactamente no mesmo sitio. O único que vas quedar é co número do reloj distinto, pero é o mismo no que estabas antes. Non cambiou para nada a tua vida. É un xogo de trileros. Isto é homeopatía, como dicimos, vale? De feito, teño un dibuixo que se ve mellor, que me fixo Rafa, que está por aquí. Está Rafa. Aquí teño o cuadro máis en plan sinótico, non? Ás 19 horas, esta está en castelán porque son para comisión, pero, bueno, non nos importe. 19 horas, sai ese día do traballo, cámbiase decretase o cambio ao fuso portugués, entón isto que implica que o punto de posta do sol, que antes eran as 19, agora son as 18. Como fulano sigue salindo ás 7, porque é a súa hora de traballo, o tipo cando sale, flipa, porque xa de noite. É dicir, o cambio de fuso implicou que a persoa desfasou a súa vida unha hora solar. Un desfase, sí, agora un desfase solar real. Polo mero cambio de fuso. Vale? O sol sai a ponse como a sempre, porque o sol, evidentemente, non lle vai pedir permiso ao goberno de España para salir, vale? Sale, o que fai o goberno é cambiarlle, bautizar este número de outra maneira. Pero a persona, como se rese polo reloj, ele sigue salindo a 7, e agora sale de noite. Cando vai e cando protesta, pois ao mellor corren a hora de salida do traballo, tamén entrará despois unha hora antes, evidentemente, que aquí ninguén pense que vai traballar unha hora menos por cambiar de fuso. E claro, sale ás 6 e o tipo queda como estaba antes. Non cambiou a vida. Retrasar o fuso unha hora e adiantar o horario unha hora é un xogo de suma cero. Isto, claro, home, pois despois de todo, cando a xente ve que me cabreo con estas cousas do fuso, di, pero por que te cabreas? Se total vai quedar igual, home, sí. Se automáticamente se fixera este cambio, despois se fixera este cambio, tamén automáticamente, é dicir, se 46 millóns de españois automáticamente se coordinaran para facer ese cambio de horario, eu non teria nada que dicir, porque total quedamos igual que antes. Pero que pasa? Que este cambio de horario laboral non é automático. Ao mellor Amancio Ortega é o primeiro en darse conta e empeza a cambiar as tendas de Zara. E ao mellor os colexios, pasado un ano e medio, danse conta, tamén empezan a adaptar o horario. Pero ao mellor a piscina do neno, pois non cambia o horario. Ou ao mellor o horario do quiosco tampouco cambia. Entón, habería un desbaraxuste cos millóns de horarios que hai no país que sería unha lea monumental e que pagaríamos. De feito, se o queredes ver, unha cousa é o fuso e outra cousa son os horarios. Vale? É dicir, o cambio de fuso faise automáticamente, pero para que a sociedade reaccione a ese cambio de fuso e busque o seu punto de equilibrio, necesitanse anos ou posiblemente nunca ocorra. De feito, Rui comentaba esta mañán que Portugal é o mellor experimento. Portugal foi un laboratorio sociolóxico de primeira magnitude porque probou a facer isto. E non puideron solucionalo. Non puideron sobrevivir, tuveron que volver para atrás e desfacer o cambio. Unha sociedade que vive ancorada ao reloxo, que mira o reloxo e mira o móvil a ver que hora é, non ten xa esa capacidade de modificación. No século XIX a xente sí, porque non tiña reloj. A xente iba polo sol, daba igual que lle chamaras 12, 15, 17, daba igual. Agora non, a xente agora xa ten un reloj. A xente agora xa non mira o momento de comer pola altura do sol, mira porque son as 14:30 ou as 14. E como a xente mira as 14 en vez de mirar para o sol, se lle faz unha xogada destas, mátalas. Vale? De feito, o que temos que ver é os puntos de referencia. Por exemplo, en España, isto tamén é un traballo de José María Martín Olaya, a hora de promedio ven sendo as 14 horas, que ven sendo pois, unhas 4 horas antes do atardecer invernal, ou a hora de inicio. Vale? Claro, se cambiamos o fuso, o que facemos, como acabamos de decir, é que correr o punto do atardecer, o sol vai a súa propia bola,
pero cambiamos o número. Como a xente segue comendo a 14 horas, vai ter a hora a noite a 3 horas do punto de inicio da comida. A xente vai ver que se lle ven a noite en riba. Que vai facer a xente? Pois intentar compensar e irse movendo cada vez máis ás 13 horas. Pero este proceso é un proceso de anos, porque a xente que leva toda a vida comendo as 14 horas, facerlle que empece a comer as 13 horas, iso custa moitísimo tempo. E Portugal, como digo, non puido superalo. Porque a xente ten na súa cabeza que hai que comer as 14. A hora de comer as dúas. Como comer a unha? Comer as dúas, porque sempre comemos as dúas, e seguimos comendo as dúas. Co que a xente estaría desfasada durante moitísimo tempo, e ao mellor, tras anos de conversencia, dun sufrimento, sabedeus de que estilo, acabaríamos encontrando outro punto de solar de equilibrio que xa encontramos fai décadas, porque levamos case 80 anos con este fuso horario. E lembrade, ás 18 da nosa hora, do noso fuso horario, é o mismo que ás 17 da UTC máis 0. Do mesmo modo que 100 graus Celsius é o mismo que 212 grados Fahrenheit. O que cambia a escala, non vale decir o número. Dime a hora que tes e en que referencia mides. Se me dis 18 UTC, perfecto, pois 18 UTC é o mismo que 17 UTC máis 0. Isto que a xente non está contando. E aquí está a fonte do lío. Polas mañáns pasaría o mesmo. Polas mañáns, como dixemos, lógicamente, se me cambia o fuso, imaginadevos, ás 9 da mañán, se de día en España en calquera momento do ano. Vale? Se o que facemos é decretar o cambio ao fuso portugués, a xente vai descubrir que ás 9, cando está entrando no colexio, xa ten o sol alto, no verán. E claro, vai ver, ostras, teño un colchón de día pola mañán dunha hora. E a sociedade, como vexa que ten colchón de día e non quere levantarse co sol alto, como vexa que ten colchón de día por atrás, o que vai facer vai ser retrasar e poñerse ás 8 da mañán o punto de entrada no colexio, que vai ser evidentemente o mesmo punto solar de antes. Isto, ademais, ten ben originado polo de atrás. Se a xente lle adiantan o horario de salida do traballo, lóxicamente, o jefe tamén te vai dicir que tens que entrar antes ao traballo, só le faltaría. Vale? Co cal, ás 9 UTC son o mesmo que as UTC máis 1 e o mesmo que as 8 horas UTC máis 0. Vale? O desfase tamén se traslada pola mañán. Se ao final acabamos aprendendo a entrar no colexio ás 8, quedaremos igual que antes, pero isto levaría anos de acomodación, vale? De feito, en campaña, eu acórdome, Mariano Rajoy dixo isto. Horarios hasta as 18 e uso de Portugal. Curiosamente, ese mismo día que dixo esta frase, eu estaba na sede do PP en Vigo con Elena Muñoz, candidata a alcaldía, dando unha charla ao PP de Vigo sobre as tonterías disto. Salo da sede do PP de Vigo, que estaba toda a plana maior do PP de Vigo, salo e pumba, na cara, encontro con esta declaración de Rajoy. Tiña que ter ido unha semana antes para que lle avisaran que non podía dicir isto. Pero claro, unha vez que o dixo, que facemos? Pois claro, horarios hasta 18 e uso de Portugal, que dixo Mariano Rajoy, pois isto é o mesmo que horarios hasta 19 con o noso fuso horario actual. Entonces, se vendemos que salimos unha hora antes, se salimos ás 19 e nos din que salimos unha hora antes co fuso de Portugal, estamos timando. Están facendo o xogo este dos tribleiros, non? Non cambia nada. Claro, o exemplo tamén que adoito poñer para explicar estas cosas é o punto kilométrico, non? Se eu teño, pois, o kilómetro cero na Porta do Sol de Madrid, origen das carreteras radiales españolas, pois, claro, teria punto kilométrico 1, o punto kilométrico 2, o punto kilométrico 3, e alguén pode dicir, vamos a cambiar o fuso kilométrico porque vamos así a arreglar os accidentes. Entón, o fuso kilométrico, vamos a poñer aquí o 0. Co cal, este xa non é o kilómetro 1, é o kilómetro 0. Este xa non vai ser o kilómetro 2, vai ser o kilómetro 1. A estrada vai seguir sendo a mesma. Os accidentes van seguir sendo os mesmos. Que vas facer? Que o camineiro que queda co seu compañeiro no kilómetro 38,5 da AP9 vaise facer un lío, porque algún vai ir pola kilometraxe vella e outro pola kilometraxe nova. Vanse facer un lío durante uns meses, vaise perder un con respecto a outro, ata que acaben compoñendo, e pasado un tempo, acabarán circulando, como sempre, coa nova referencia kilométrica. Pero que gañamos nada, e tivemos uns meses de confusión total. Vale? Segundo, por que me poño tamén o cambio de fuso? Porque certos argumentos a prol do cambio de fuso non son certos.
Isto é unha cosa que me fastidia bastante porque houve moita noticia falsa, moita fake news. Vale? O primeiro, unha frase de Albert Rivera. El sol es Greenwich e non Alemania. Esta imaxe, cortesía de José María Martín Olalla tamén, represéntanos como amence en Europa no inverno. Tal e como contou esa mañán, a Terra cambia a súa orientación respecto ao Sol ao longo do ano. Co cal, se nos poñemos no día de Nadal a ver como é a raya que separa o día da noite en Europa, ten esta pinta. Fixádevos, a inclinación desta raya segue a orientación natural do eixo Alemanha, Francia, España. É dicir, está amencendo sincronizadamente para 200 e pico millóns de europeos. Amence ao mesmo tempo, prácticamente, pois nesta zona este de Alemanha, con Baleares, e seguimos, vemos que aquí, por exemplo, o que sería Galicia, estaría amencendo ao mesmo tempo que esta zona de aquí, que vai de Ámsterdam, Bruselas, Rotterdam, Hamburgo, vale? Que é unha das zonas máis densamente poboadas e máis prósperas da Unión Europea. É dicir, está amencendo de maneira sincronizada, vale? Por iso funciona o fuso central europeo. Por iso funciona. De feito, como xa temos contado aquí, os experimentos que houve no Reino Unido de cambiarse ao fuso central europeo fracasaron, vale? Porque se estaban feitos a súa hora. Bélxica tamén tive algún tipo de discusión sobre este punto. Pero fixados, por iso funciona, porque realmente estamos sincronizados. De feito, un dos principais traballos de José María Martín Olalla é un no que el demostra que os europeos usan este punto de amencer invernal como un sincronizador da actividade humana. Se miramos cando empeza a levantarse Europa, vemos que esa hora coincide máis ou menos coa hora na cal están amencendo no inverno. Por que no inverno? Porque é un momento de maior crise de luz. O inverno é cando temos menos luz solar. Entón, os europeos aprenderon a apañar ese momento e a optimizalo ao máximo, de modo que nese momento, cando o sol sae máis tarde, cando comezan a súa xornada, máis ou menos en promedio. E por iso se pode ver como os horarios europeos sincronizan perfectamente con esta amencer invernal. E, dende logo, xa podedes ver que a raya que separa o día da noite xa, neste caso, non é nin de coña o meridiano de Greenwich. Vale? Segundo, outro argumento máis, isto de que todo é culpa de Franco e de Hitler, non? Esta cosa de que a hora española é hitleriana. Isto é unha cosa que me reventou. Isto foi un bulo que eu entendo que foi introducido pola Asociación para a Racionalización dos Horarios Españois. Eu falei co presidente Conovo. Él díxome que yo ya no hablo de eso. Eso foi el anterior, yo ya no hablo de eso. Pero, home, yo tenía que rectificar porque foron eles os que introduciron esta noticia nos medios e ahora os medios a ver quen lle quitaría da cabeza. Di que non se fose non é hitleriano. Que ocorre? Se miramos os cambios que tivo España na Guerra Civil, este é un traballo moi bonito de Pere Planesas, do Observatorio Astronómico de Madrid, no que fixo unha análise histórica de como cambiou a hora oficial española. Aquí vedes que durante a Guerra Civil Española, e un pouco despois, aquí ainda falta un cambio máis, houve da orde da dúcia de cambios de hora, de cambios de hora oficial nos dous bandos. A hora española cambiou multitude de veces. De feito, cando a República morreu, tiña o horario de Berlín, que este é o cambio respecto á hora de Europa Occidental, e Franco entrou coa hora de Británica. É dicir, se eu quixera facer un titular explosivo, diría: Franco eliminó el horario de Berlín de la zona republicana y les puso el horario británico. É dicir, daquela daba igual a Franco que se tiña o fuso horario de Hitler ou non. Estaban a súa propia lea, empezaron a quedarse cada un pois, coa hora que máis lle conviña. Cando acabou a guerra, acabou aquí, e pois ainda fixeron un cambio máis, para arriba. Que pasou? Tamén está cedida por José María Martín Olalla, cando se acabou a Guerra Mundial, De Gaulle, pois tiña planeado un retorno ao fuso de Greenwich, que era o que tiña Francia antigamente, entón planeou pois, un cambio desde a UTC máis 2 a UTC máis 1, e en novembro pois, poñese en UTC máis 0, isto en agosto. Pero o tipo, non sei por qué, posiblemente porque pensaba xa nunha Europa unida, no que era a Comunidade Económica do Carbón e el Acero, que foi o embrión da futura Comunidade Económica Europea, recuou e cancelou, aquí tienes unha rata, non está posto aquí, de Creo. La quise cambiar, pero como lo tienes en foto, no te lo puedo cambiar. La putada de copiar de tus...
Entón, claro, recuou e anulou o cambio, o retorno a UTC máis 0, quedouse con UTC máis 1. O mesmo que fixo Franco. Franco, no 1940-41, fixo unha cosa parecida de gol, non volviu para atrás. E supoño que cando Franco viu que facía de gol, dixo, non me muevo, porque así quedo cos ganadores, e se alguén quere poñerlle un apelido ao noso fuso horario, que diga que é un fuso horario golista e europeísta, e non hileriano. Vale? A Segunda República tamén fixo o cambio de hora e tamén se puso cos horarios dos nazis, evidentemente non pasaban os nazis, por unha economía de guerra. Simplemente sintonizaban para que fose máis eficiente a cousa da batalla. Tamén cambiaron o fuso Reino Unido, Portugal, Francia, e España quedou asentada nese horario. E como quedou asentada nese horario, a xente criouse nese horario, o 98% da poboación española nació con ese horario, a xente aprendeu a identificar cando tiña que comer, cando tiña que ir á cama, e aprendeu a poñerlle horas aos momentos do día. E aí quedamos con ese hábito que agora é moi difícil de cambiar. Vale? O argumento outro máis, non? Outro clásico, que non somos europeos, non? De que España non é Europa e tal. Claro, fixadvos aquí. Como contou, aquí vou saltar bastante máis rápido. Os xa contou José María como cambia a condición de iluminación de Europa ao irmos cambiando a latitude. Polo norte, no inverno, aquí teño moi poucas horas de luz, aquí teño máis horas de luz. No verán tamén ocorre ao revés. E mesmo a altura é moi diferente. Un señor que vive aquí e que está vendo o partido da Champions en inverno, pois claro, cando son as 20:45 leva 6 horas na casa aburrido. E aquí pois leva 2 horas e pico, 3 horas. Por lo tanto, claro, a situación dun sueco é moi diferente da situación dun español. Vale? De feito, volvemos aos gráficos de José María Martín Olaya. Aquí temos España frente a Italia, ritmo de traballo, enquisa outra vez de Etus, de Eurostat, e vemos como é o ritmo de traballo dos italianos e dos españois con respecto á posición do Sol. E vemos como a xente actívase en Italia e en España dunha maneira bastante paralela. E vemos que non hai, normalmente, ningún tipo de desfase solar en España. España fai as cousas con respecto ao Sol como ten que facelas, evidentemente. Cando a min a xente me di que temos un fuso movido e que os da Costa da Morte temos un desfase solar de 3 horas con respecto ao noso punto de equilibrio, eu digolle que nos está chamando gilipollas, porque seremos tan parvos como para estar fora do Sol 3 horas. Ritmo de comidas. Fixadvos, ritmo de comidas de España e de Italia prácticamente o mesmo con respecto ao Sol. Non hai ningún tipo de problema co seu comportamento con respecto ao Sol. Soño, as cousas que posen antes, fixadvos, España e Italia, prácticamente a mesma. Temos que compararnos coa mesma latitude. Se comparamos con un país escandinavo, isto a mellor xa pode mudar, ao mellor. Pero no caso dos italianos, que levan o mesmo ritmo solar que a nós, é prácticamente o mesmo comportamento. No consumo de televisión, que xa posen o mesmo, a estática da hora é distinta da nosa. O telejornal é as 20. O telediario para nós é as 21. Pero con respecto ao Sol é o mesmo punto solar. Claro, os horarios da Champions, non? Como vos decía, o Solporo en Estocolmo o 15 de decembro é as 14:45. Solo teñen 6 horas de luz solar ese día. Cando empezou o partido de Champions, levan 6 horas de noite. Se queremos comparar, comparemos referencias equivalentes. E tamén, por que me poño o cambio de fuso? Porque tras moitas décadas, todos os países estamos adaptados ao noso fuso. A Costa da Morte, a costa portuguesa, unha gran parte de Galicia vive no uso xeográfico UTC-1, ni siquiera UTC+0. E a Costa da Morte non ten ningún tipo de desfase solar. Eu no verán como ás 14:30 ou incluso ás 15 horas. Claro. Porque en realidad, na posición na que estou, viría sendo casi un 12 na hora solar pura. E non teño ningún desfase. O desfase tería se comese as 12 no verán. Claro, sí que tería desfase. Pero non teño desfase comendo as 3. Vale? Temos que solapar países da mesma latitude para comparar uns cos outros. Fixadvos que de Roma a Madrid hai un uso de diferencia. De aquí a 15 graus. Vale? Outro dato de José María Martín Olaya, do informe anterior, do curso que fixéramos aquí fai 2 anos, vale? Se comparades
as horas medias de comida e de cea nos diferentes países. Fixados, aquí, esta gráfica o que está representando é a amplitude do día que temos respecto a se estamos máis ao norte ou máis ao sur. De modo que este é o período máis curto de día que temos no inverno. Esta amplitude de día que teñen na latitude 25, en España esta amplitude de día que temos no inverno, que son unhas 9 horas, e vemos como a medida que subimos cara ao norte, a duración do día máis pequena. Tamén, se vemos a amplitude do día no verán, vemos que, claro, hai momento no cal aquí arriba no norte teñen prácticamente sol todo o día. O importante é que vexamos como nos comportamos con respecto ao solpor invernal. E vemos que realmente, máis ou menos, todos os países van aprendendo a colocar a súa comida e a súa cea máis ou menos unhas 3 horas despois do solpor invernal, no caso da cea, e máis ou menos 3-4 horas antes do solpor invernal para o caso da comida. E todos os países van colocándose máis ou menos nesa franxa. Claro, aquí José María puso que pasaría se nos puséramos coa hora de Greenwich. Arrimaríamonos a noite, coa comida. E aquí coa cea casi seríamos da gráfica. Iríamos máis tarde. A sociedade teria que reaprender para cambiar o número, en vez de poñer aquí as 14:26, poñer as 13:26. Un proceso de aprendizaxe que lle levaría anos. Claro, o follón, como vos dicía antes, formouse cando esta asociación empezou a dar a matraca e, sobre todo, cando chegou aos círculos de poder. Isto foi porque Zapatero fixo unha subcomisión de racionalización dos horarios, conciliación e corresponsabilidade para que homes e mulleres tivesen un horario moi xusto, e o obxecto desa subcomisión, que de feito quedou no Ministerio de Igualdad, por iso agora os da comisión heredamos esa asignación, estamos na Secretaría de Estado de Igualdad e Asuntos Sociales, por iso estamos nos colocados aí, que é un sitio que tampouco que sexa moi natural, pero heredamos esta asignación inicial que lle fixo Zapatero, e o obxecto desa comisión era favorecer que as empresas pensasen nunha mellor racionalización dos horarios, é dicir, se o horario de traballo ten que ser partido ou xunto, o tempo que temos para comer ou non para comer, cousas que non teñen que ver nada co fuso horario. E, de feito, a comisión, se vos fixades, vou ler aquí a xente, vedes que hai, pois eso, xente de comunicación audiovisual, xente da Organización de Mulleres para a Participación e a Igualdad tal, coordinadora de plataforma de pensións parentales, ecologistas en acción, Secretaría Confederal de la Mujer de Comisiones Obreras, Secretaria de Igualdad de UGT, doutora en Sociología, xente do eido da Socioloxía, do ámbito da igualdade de xénero, pois sí, para que homes e mulleres concilien e tal, ese é o obxecto da comisión. Pero colouse xente da Asociación da Comisión Nacional para a Racionalización dos Horarios de España, o señor Ignacio Buqueras, que, proposto por UPyD, vale? E por CIU, porque ele é catalán, metiu no medio a súa coletilla, un informe moi grande que fala de como hai que conciliar e tal, o tipo vai a mete un parágrafo, que está aquí, bueno, non o teño aquí, no que din que España ten que cambiar o fuso. Entón, ese parágrafo famoso, nun informe moi grande, foi o que saltou a opinión pública, e a partir dese momento, a xente mesturou churras con merinas, e empezou a decir que para racionalizar había que cambiar o fuso. E aí apareceu o lío montado, e aí apareceu Ciudadanos, aí apareceu o pacto co PSOE, e aí apareceu todo o rollo. É dicir, as persoas desa comisión, todas relativas a igualdade de xénero, organización empresarial, lógica, para eses mesteres. Pero claro, como se colaron dous desa asociación do fuso, meteron a súa cuña do fuso e aí temos o lío montado. Vale? Aquí vedes incluso os institutos, a directora dos Institutos de la Mujer, concejal de Mujer y Derechos Civiles de Barcelona, delegada de Siemens en España, presidente de Mujeres en Igualdad, directora de Oportunidades e Institutos de la Mujer, claro, xente que estaba para outra cousa. E colaronlle polo medio o tema do fuso. Conclusión, por que me opoño ao cambio de fuso? Porque non amallaríamos nada e sufriríamos o proceso de cambio. O argumentario a prol do cambio é falso. E hai incluso noticias falsas. O país xa ten integrado o seu marco horario, xa ten integrada a súa referencia horaria. A anomalía española non existe. E o problema é que falta moita pedagogía. A xente confúndese moito co tema de se o fuso é este, que se ahora comemos tarde, ou se o encontro ca prensa foi un bo exemplo, cunha xornalista que non se enteraba a pobre muller de como era este tema do fuso. Vale? E aí me permitir tamén un par de cousas sobre o cambio estacional de hora. Claro, porque a pregunta esencial
eu teño na comisión a unha compañeira que é cronobióloga, destes que che din que o ser humano ten que estar en sintonía co sol, eso que digo tamén eu. Pero claro, ela parece esquecer que o punto de amencer en España cambia como unhas 3 horas ao longo do ano. Se miramos a diferencia entre o día e a noite no momento do solsticio de verán, en Galicia é de 6 horas 45 minutos. En só 3 meses esa diferenza pasa a ser de 0 horas no equinoccio. E só 3 meses despois, no solsticio de inverno, pasa a ser de 6 horas, máis de 6 horas e media a prol da noite. Cada 3 meses esa diferenza cambia 6 horas e pico. O punto de amencer cambia 3 horas ao longo do ano. Por tanto, ten sentido ter ese mismo corseto do ano cando a situación solar cambia tan drásticamente? E a pregunta do millón, a razón de propoñer este cambio estacional de hora, de quitalo, é que a xente supostamente ten un desarreglo vital nos días do cambio. E pode ser verdad que hai uns días de incómodo, de non estás incómodo, que estás un pouco mareado, pero eso dura uns días. Pero a xente esquece que despois, durante 7 meses, vai estar co horario de verán. O que non está feito é o impacto psicolóxico que tería na poboación española de repente, durante 7 meses, quitarlle unha hora do verán. Ese estudio non está feito, pero eu sí que xa adivino que quitarlle a xente durante 7 meses unha hora de verán sería moito máis jodido que cambiar a hora, que o efecto do cambio de hora. Vale? E, de feito, está o problema esencial. Se na Comisión o Goberno de España nos forza a elixir entre UTC máis 1 e UTC máis 2, con cal nos quedamos? Se quedamos con UTC máis 1, é dicir, co horario de inverno todo o ano, basicamente en Barcelona, no verán estaría amencendo antes das 6 da mañán durante 4 meses. Pero é que se poñemos UTC máis 2, é dicir, horario de verán todo o ano, na costa occidental galega, onde vive o 90% da poboación de Galicia, durante 4 meses e medio ano estaría amencendo entre as 9 e as 10 da mañán. Estaríamos entrando e vivindo de noite nesa hora, que é unha hora de máxima actividade, estaríamos a escuras. Sería unha fractura do país, directamente. O horario de verán ten que estar no verán e o horario de inverno ten que estar no inverno. Eu no verán ando con bermudas. Pero ter o horario de verán todo o ano sería como andar con bermudas no verán e andar con bermudas no inverno. O horario de inverno ten que estar no inverno. Eu no inverno puño abrigo e ter o horario de inverno en verán sería como andar no abrigo, co abrigo no verán. Por lo tanto, temos que ter unha cousa en cada momento, como explicou tamén hoxe na súa charla José María máis Rui. Vale? De feito, fixádevos, o que din as Cortes Valencianas, eu entendo os valencianos, eles din, que pediron xa en 2 ocasións o cambio de verán, din, es innegable que el territorio valenciano, mantener el horario de verano tendría beneficios sociales y económicos, ya que nuestra ubicación geográfica lo pide para aprovechar más las horas de sol por las tardes durante los días de invierno. Eu, se fose valenciano, quedaría co horario de verano. Eu, que son galego, tal como vivo, pois tamén, quizá, pediría o horario de verán. Eu, pero teño que ser consciente de que hai máis xente que vive neste recuncho do noroeste. Eu entendo que para Galicia, aínda que me fastidie, sería, de ter que escoller entre o malo e o peor, escollería o horario de mañán, o horario de inverno. Pero claro, sería un mal arreglo. O horario bo sería o de verán no verán e o de inverno no inverno. De feito, un apuntamento que sacou tamén o seu amigo José María, que é que se poñemos o horario de inverno todo o ano, a principios do verán, é dicir, estamos falando dos últimos días de xuño e a principios de xullo, ás 8:30 o sol estaría máis alto sobre o horizonte que en calquera momento de calquera día de decembro e en calquera parte da península. Isto é o que vou contar o próximo 12 na Comisión de Madrid. É dicir, teñen que pensar tamén na altura do sol. E parece mentira, pero que sí, é así. Se deixamos o UTC máis 1, ás 8:30 da mañá, que hai xente que ainda está dormindo, como é o meu caso, o sol xa estaría máis alto que en calquera momento de decembro, en calquera día de decembro. É dicir, ao mediodía en decembro, o sol estaría máis baixo que ás 8:30 da mañá. Isto tamén é algo que é importante ter en conta, porque de feito que fai o cambio ao horario de verán é precisamente intentar baixar o sol no momento no que empezamos a traballar. E isto é todo. Moitas grazas.
A Rui, permitido que lle poña a Rui aquí que lle poña as gráficas de José María sobre España versus Italia, sabeches, non? Comidas, traballo, bueno, aquí para que veas un pouco, bueno, a sincronización. Bueno, aquí tamén, por exemplo, cando me din que en Galicia anochece moi tarde en Galicia, que os gallegos os anochece moi tarde. Pois verá usted, nos anochece lo mismo que el resto. No verán, no solsticio de verán, isto ao revés, está aquí a zona de clara e aquí a zona oscura. Anoitece ao mesmo tempo en Brest que na Costa da Morte, que o sea, anoitece ao mesmo tempo. O atardecer está sincronizado nesta franxa. Bueno, sei que hora é, temos hora a mesa redonda, non? Que hora é, Yolanda? Pois perfecto, vamos a. Por certo, fixadevos, non, isto saltemos, mira, fixadevos, vedes? As horas de solpor, fixadevos. Bueno. Para xente que di que en Galicia anoitece moi tarde. Vedes París ás 10, Bruselas ás 10, Ámsterdam ás 10 a 10, Coruña 22. En Madrid ponse o sol antes que en París. Para xente que di que en Galicia anoitece moi tarde, non? Non sei por que me saltei isto. Sí. Vale. En España anoitece moi tarde e tal, pois non. É o mismo de antes, vale? Bueno.